Primeira auditoría de seguridade urbana con perspectiva de xénero é o proxecto que porá en marcha a área de igualdade do CIM do Salnés, unha acción que busca analizar como viven as mulleres nas vilas da comarca. É certo que empezamos xa moi forte agora, voulle dar palabra a Laura, con unha auditoría que nos pareceu moi significativa, porque a parte do xénero está a parte do ámbito urbano e como debería influir tanto transversalmente o xénero no diseño das cidades e dos povos pequenos. Esta iniciativa vai na liña dos principios do Nou Hábitat e no marco da lexislación galega e estatal. Un enfoque o da perspectiva de xénero na planificación do urbanismo e da seguridade que recoñece que homes e mulleres nos movemos e experimentamos de xeito diferente o espazo público. Hai un desaxuste de mobilidade, as mulleres camiñan máis, usan máis o transporte público, realizan traxectos en cadea, casa, colexio, compra, traballo, médico, casa, e o espacio actual penaliza moito máis o tempo das persoas que coidan, que no 90% sabemos que son as mulleres. E despois hai un desaxuste de seguridade, non? Porque a configuración dun pobo, dunha cidade, efectivamente condiciona moito os movementos, a espazos desertos, escuros, espazos con barreiras arquitectónicas, expulsan a moitas persoas, fundamentalmente as mulleres, fundamentalmente de noite. A auditoría comezará a vindeira semana coincidindo co arranque da Festa do Albariño de Cambados. A través dun código QR presente en cartéis e pousavasos, pedirase a veciñanza que responda a 22 preguntas de xeito anónimo. Despois, a iniciativa estenderase aos outros concellos do CIM, Meaño, Meis, Ribadumia e Vilanova. De cara ao outono, xa cos resultados destas enquisas na man, realizaránse marchas exploratorias nas vilas. Unha vez que teñamos eso, é importante ter os mapas ben definidos, os mapas donde se vai a facer esa auditoría, e xa ir directamente aos espazos donde entendemos que pode haber un problema de seguridade. Dende o CIM apuntan que con esta iniciativa o Salnés colócase a vanguarda das políticas de planificación urbana. O gallá, dentro dunhos anos falemos de plans de urbanismo nesta comarca que incorporen a perspectiva de xénero, o gallá falemos de plans de seguridade xa feitos e aprobados coa perspectiva de xénero, pero de momento imos empezar, como digo, a casa polos cimentos, que facendo unha diagnose, facendo unha auditoría. Así mesmo, dende o CIM da Mancomunidade anunciouse unha xornada que se celebrará o día 7 de agosto sobre muller e deporte.